Que hai? Facía xa algo de tempo que non nos viamos nesta tesitura por diversos motivos. Eh, e a min non me extrañaría que a máis de un pensase que me pasei a Twitch. Eu hai días que tamén mo pregunto, ¿no? Pero en teoría seguimos aquí imos intentar volver un pouco á normalidade con isto. Así que, tanto para os que me coñecedes como para os que non, moi boas a todas e a todos, eu son Dinaf e dou vos a benvida unha vez máis a un vídeo de Galician Game. Ben, hoxe eu quería falar bastante polo miúdo dun xogo que estive xogando esta última semana, que é o Seasons After Fall. Un xogo de plataformas no que guiamos a un espírito do bosque que ten como misión recolectar os poderes das 4 estacións e levar a cabo un ritual coñecido como o Ritual das Estacións, que se nos di ou se nos promete que pues, traerá un cambio ao bosque e que será maravilloso e fantástico e tal e tal. Agora, como espírito non podemos interactuar co mundo que nos rodea sin un avatar, así que tomaremos o control dun pequeno raposo e as súas accións serán as que poderemos realizar ao longo do xogo. Poderemos correr, poderemos saltar e poderemos gruñir. E logo, conforme avancemos no xogo, o noso espírito pues, ganará uns poderes, que son os poderes das estacións, que lle permitirán cambiar entre unha estación e outra e cambiar así o bosque e o seu funcionamento e como se pode interactuar con ele. Tanto o apartado visual como o apartado sonoro parecen preciosos, están moi en sintonía co universo que che queren transmitir con ese bosque máxico no que nos movemos, e transmiten con moi pouco e con detalles moi sutis moita información sobre como é o mundo que nos rodea e como podemos interactuar con ele. Pero a min o que máis me chamou a atención, poderosamente ademais, foi a xogabilidade. Estou moi acostumado a que nos xogos de plataforma sempre haxa un inimigo, sempre haxa un baleiro, uns pinchos, un algo, que conforme non das o salto que o xogo quere que des, te callas ou toques o pincho, o inimigo, algo, morra o teu personaxe, teñas que volver a empezar desde un determinado punto, ou perdas unha vida, ou unha cousa así. E en Seasons After Fall non hai nada diso, non hai barra de vida, non hai inimigos, non hai pinchos. Hai algún que outro baleiro, pero son en puntos moi concretos do xogo. E en xeral, sempre podes volver a intentar sin demasiada complicación. O único que pasa cando fallas un salto, cando caes de unha serie de plataformas, o único que vai pasar vai ser que vas ter que volver a subir, vas ter que pegarte unha volta máis ou menos longa para volver a estar no sitio no que estabas. E a verdade pareceume moi positivo ese entorno pacífico, agradable no que me encontrei. Pareceme moi positivo para a xente que o mellor está empezando a xogar ou está empezando a meterse no xénero das plataformas ou algo así, que teña un entorno agradable no que poder experimentar e que o único castigo sexa volver a comezar, sexa practicar con calma o salto, mire ben cal é a tua inercia, cal é a longitud do teu salto e tal. Non sei, que sexa esa única exigencia pareceume algo moi positivo. E para xogadores igual máis afeitos ao xénero como a min, tamén me pareceu moi positivo poder ter un entorno así máis relaxado no que saltar con tranquilidade, no que movertes, non sei. Foi unha experiencia, digamos, relaxante para mí. E bueno, sei que non comentei demasiado de historia, pero é que eu diría que os diálogos de todo o xogo caben nun par de follas. A historia é bastante minimalista no que se refire a texto escrito. En xeral, é un xogo bastante minimalista no que se refire a texto escrito. Hai moi poucas cousas de como se controla o xogo, de como se avanza, que se transmitan a partir de texto. E en xeral o que tens é que ler o teu entorno, fixarte no que te rodea
e ver como podes interactuar con iso. E bueno, non é un xogo demasiado caro, non é un xogo demasiado exixente con respecto ao ordenador, e dende o meu punto de vista, pois, a min merece unha pena totalmente, así que, polo que a min respecta, recomendado. Isto viría sendo todo. Lamento o mes que vos dimos, dende o meu punto de vista tan baleiro de contido, que non fose Persona. En principio, espero que isto marque unha volta á normalidade, ou a unha nova normalidade. E non sei, gracias por ver o vídeo hasta aquí, e vémonos no próximo vídeo.